Bueno, gracias a todos e a todas por seguir aquí, por seguirdes. Para mí, estamos falando de arqueoloxía emocional, para mí é unha honra, unha emoción presentarvos a coordinadora tamén destas jornadas, a Rebeca Blanco. Ela foi a pioneira a introducción en Galicia dun marco teórico metodolóxico que se chama arqueoloxía da arquitectura, é dicir, estudar a vida dos edificios a través dos paramentos murarios, das cicatrices nos muros. O seu primeiro traballo foi na igrexa de San Fide Solovio no ano 96, e desde aquela leva un percurso impresionante ata hoxe, onde presentou, como ben dicíamos, os resultados espectaculares que mudan a panorámica sobre un monumento emblemático de Galicia como é Santa Eulalia de Bóveda. En estes 25 anos, unha referencia xa internacional, ten intervido en sitios espectaculares como San Pedro de Rocas, o Mosteiro de Melón, as Fortaleza da Palma en Ferrol. Desde uns anos está moi ligada a Portugal, dirixe un proxecto pioneiro en Portugal tamén de arqueoloxía da arquitectura de época moderna, de todo o sistema defensivo no Baixo Miño entre a fronteira española, galega neste caso tamén, e portuguesa. Ten sido investigadora do Instituto de Ciencias do Patrimonio do CSIC, no grupo Síncrisis da Universidade de Santiago de Compostela, na Facultade de Xeografía e Historia, e agora, como dicíamos antes, vais a incorporar como profesora á Universidade do Miño en Braga, non? Agradezolle o esforzo porque chegou de madrugada precisamente desde Lugo, onde, a verdade é que o que presentou ali amosa moi ben as capacidades, o talento desta muller no tocante á investigación, é dicir, non se casa con ninguén, método, rigor científico, desmontando moitísimos tópicos, moitísimas tabús, incluso, ideas preconcebidas. Isto é moi importante tamén que contar con ela nestas jornadas porque un dos seus mestres, Caballero Zoreda, foi dos primeiros tamén en analizar científicamente as igrexas do románico Lemavo, do románico de Pantón, e el chegaba a conclusión científicamente, e ainda non foi rebatido ata o momento, que grande parte de todo este románico que temos son pastiches historicistas, recreacións dos anos 50 e 60, non é unha verdade revelada pola ciencia que quedou tamén nunha gaveta ou marginalizada porque non acae ben o discurso oficial, non? Entón, é unha maneira tamén de revertir estes relatos contrahexemónicos a partir da ciencia. Como especialista en arqueoloxía e arquitectura, e aproveitando esta conxuntura de que a Pobra Brollón tamén vaya rebufo do de Santa Eulalia de Bóveda, para nós é como ter aquí unha estrella invitada. Moitas grazas, Rebeca, todo teu. Bueno, Xurxo, grazas. Non vou decir nada porque últimamente estou moi emotiva por moitas cousas e non me quero emocionar, pero para min, por moitos motivos, é un placer estar hoxe aquí. E sobre todo que me presente Xurxo, que é amigo, como dixen antes, un gran profesional, e crecimos juntos nesto da arqueoloxía da arquitectura. De feito, a min púxome el o apodo de Mamá Tapia. Ben, traio un PowerPoint creo que excesivamente largo, xa levamos un retraso importante, entón vou intentar ir o máis rápido posible. Como vamos a estar 2 días xuntos, poderemos conversar e despois temos un debate, por se algunha cousa queda fora de contexto, pero para min era moi importante hoxe, e sobre todo a raíz dos resultados que, como dixo Xurxo, presentamos onte, falar un pouco desa outra maneira de mirar a arquitectura, vale? Do que tamén se falou pola mañá, do que tamén falaron antes Xurxo e Sonia, e no que eu me quería centrar. O que pasa é que teño moitas cousas que contar e temos media hora. Entón, vou intentar ir rápido. Esta charla céntrase sobre todo nesa outra arquitectura, vale? Arredor da Idade Media e da construcción da historia da Idade Media que nos contaron, sobre todo relacionado coa arquitectura, esa arquitectura do prerrománico, das grandes igrexas, dos grandes mosteiros. Hai outra arquitectura, que é a arquitectura máis rural, máis realizada polas comunidades locais, con outras formas de construir, con outros aparellos, que moitas veces foron moi difíciles de interpretar, precisamente porque non teñen elementos estilísticos que nos permitan datalos, non?
Entón, o que vou intentar mostrar é como traballar de outra maneira. Xa levamos tempo, como dixo o Xurxo, eu fixen a miña primeira proxecto desde esta perspectiva no ano 97, creo que foi, en Galicia, e levamos moitas cousas feitas. Pero digamos que agora estamos nun momento de recapitular e de empezar a ver, e podemos empezar a ter conclusións arredor dos traballos que fixemos. E por que agora? Por que despois de tanto tempo? Porque tal vez este é un tipo de arquitectura que non interesa tanto, ou son tipos de proxectos que non interesan tanto, e a verdade é que as fixemos, como dixo antes Urso, cunha arqueoloxía heroica, é dicir, a pesar de. Fixemos estas investigacións moitas veces sin recursos, e o que presentamos onte sobre Santa Eulalia de Bóveda foi resultado dun empeño, vale? Como despois contarei. Ben, puxen isto aquí entre 2001 e 2021. O ano 2001 foi cando me contrataron facer o estudo de do mosteiro, do que queda do mosteiro de Melón, vale? De Santa María de Melón. E foi o gran proxecto no que podemos estar metidos ali moito tempo intentando entender un edificio do que prácticamente non quedaba nada. Nos traballamos, como todo en arqueoloxía, con indicios. Non traballamos normalmente con arquitectura xa finalizada, sino co que quedou, co que nos deixan, co que non se modificou, ou incluso con algo moi transformado que temos que intentar entender a partir da materialidade. E iso é o que nos diferencia con outras ramas da historia. Nos traballamos coa materialidade, é dicir, co que o edificio nos conta. Ben, o que pretendimos foi mirar con outros ollos. Eso que tedes aí é a miña parte traseira. Estou revisando precisamente Santa Eulalia de Bóveda e nós o que facíamos era documentar de maneira exhaustiva o edificio, o que ali queda. Ata ese momento, o que basicamente se facía a hora de estudar edificios históricos, non digo ata que eu entrei, sino ata os anos 90, finais dos 80-90, que entrou en España unha metodoloxía que se chama arqueoloxía e arquitectura. O que facíase a hora de estudar os edificios era estudos historiográficos, documentais, histórico-artísticos e arqueolóxicos si se tocaba o solo do edificio. A partir dese momento, en concreto da liña que nos iniciamos no grupo de investigación de arqueoloxía e paisaxe no que traballábamos no ano finais dos 90, foi introducir arqueoloxía e arquitectura, que é unha maneira de estudar un edificio en pé cunha metodoloxía arqueolóxica. Estudos arqueométricos, é dicir, estudar os materiais con determinadas técnicas e tamén unha arqueoloxía a paisaxe. E isto é moi acaído para a xornada de hoxe porque intentamos entender que información nos aporta a arquitectura para entender a paisaxe. E por eso estamos hoxe aquí. Ben, por que fixemos esta introducción? Básicamente, e esta imaxe é de Sonia García, porque a partir de un determinado momento empezamos a mudar a interacción que os arqueólogos tiñamos co edificio e as arqueólogas, que basicamente foi deixar de ocuparnos exclusivamente do que pasa por debaixo da cota cero a ocuparnos tamén do que pasa por riba da cota cero. Se vedes aquí, temos unha cimentación que ten o seu reflexo en altura, é dicir, este muro que vemos no cimentado está tamén aquí arriba. Ata un determinado momento, os arqueólogos e arqueólogas o único que facían é, se escava un edificio, nos entramos de aquí para abaixo. Pero non mirábamos que pasaba de aí para arriba. E un edificio é todo, é desde o cimento ata a cuberta. Ten unha cimentación, ten uns muros, unhas divisións internas, ten unha cuberta, etc. etc. E foi a partir deste momento que os arqueólogos e arqueólogas entramos tamén a formar parte dese elenco de historiadores, da arte, arquitectura e arquitectos, que traballan con edificios. Ben, que supuso eso? Supuso, basicamente, alguén me dixo alguna vez que nos dedicábamos a pintar muros. Vale, pois nos pintamos muros. Vale, e como pintamos muros? Pois identificando a través da revisión pormenorizada do edificio que pegadas deixaron cada unha das accións constructivas que se fan neste sitio. Se vos imaginades, se tedes unha casa calquera, unha casa de 1970,
e de repente cambia a moda dos azulexos, vos cambiades os azulexos, ou pintádela. Ou decidides que a familia creceu e que hai que facer un comedor máis grande, pois tirades unha parede. Cunha igrexa pasa o mesmo, exactamente o mesmo. Esta igrexa ten unha primeira parte que é este que vedes aquí pintado en rosa, despois múdase e amplíase e cambia o aparello, isto é unha cachotería e isto é unha cantería, e despois chega o barroco que hai cartos, se mudan os ábsides, se mudan as fachadas, bueno, pois todo eso é a historia do edificio. E é o que os arqueólogos contamos revisando todo o que nos queda nese edificio. É unha maneira diferente de ver, por exemplo, da perspectiva da historia da arte. Pero, ademais, como decía antes, e por eso hoxe falamos aquí tamén da arquitectura, cando queremos interpretar a paisaxe, a arquitectura e paisaxe son dous conceptos clave a hora de traballar as paisaxes culturais, porque non deixan de ser dúas formas, dúas realidades que están moi relacionadas e que teñen que ver coa propia construcción, o acto de construir. Eu, cando fago unha arquitectura nun territorio, modifico ese territorio. Fago un burato, collo pedra, collo arxila, etc. E fago unha transformación. Imaginadevos a transformación que pudo supoñer na Ribeira Sacra a construcción dos ocalcos. É unha construcción, unha arquitectura. Ou a construcción de igrexas de maneira sistemática no século X, como pasou en toda Galicia. Ben, pois a arquitectura tamén construe paisaxe. Nos traballamos desde dúas perspectivas, entendendo que a arquitectura como a paisaxe son o resultado dun proceso de apropiación do espacio e de artificialización do medio e, polo tanto, son obxectos que poden ser estudados cunha metodoloxía arqueolóxica. Son documentos que nos informan sobre distintos aspectos das sociedades que impulsaron esas transformacións, tanto a nivel tecnolóxico como económico, como de saber constructivo, etc. Pero son recurso do pasado no presente. Os estamos aquí porque para vos o que hai aquí na Ribeira Sacra é importante e porque para vos é un recurso de coñecer o pasado e incluso de futuro, vale? E ademais entendemos que para abordar isto podemos facelo este estudo dende unha perspectiva arqueolóxica e iso supón que entendemos que a arquitectura e paisaxe son obxectos que poden ser estudados e xestionados arqueolóxicamente como parte do rexistro arqueolóxico e como parte do patrimonio arqueolóxico. Ben, con esta perspectiva, nós o que facemos é combinar dúas técnicas de análise. Unha que analiza a materialidade das igrexas e outra que analiza a relación das igrexas co seu entorno. Como se construen as igrexas, que historia nos contan e como se relacionan co entorno para construir unha paisaxe. Vale, son dous produtos, a arquitectura e o territorio. E isto facémolo dende esas dúas perspectivas, arqueoloxía e arquitectura e arqueoloxía e paisaxe, para entender ou traballar dun xeito conxunto no que chamamos arqueoloxía do espacio construído, que é o que eu fago ou intento facer. Ben, isto é un exemplo de algún dos métodos que utilizamos, pois en arquitectura documentamos métricamente os edificios para poder falar deles e analizar o que se transformou, o que nos explicou antes Sonia. Facemos a lectura de planteamentos, que é eso de pintar os muros, analizámoslo perceptivamente, como entende, que vemos nos desde esa arquitectura, o que se ve dende fora, bueno, un montón de técnicas, e o mesmo coa paisaxe. Prospectamos, facemos análise de visibilidade, análise formal, etc. Todo para entender como se construyen esas paisaxes culturais das que as arquitecturas non só forman parte, sino que contribuíron á súa propia construcción. Ben, vou intentar explicar isto en 3 exemplos. Teño 5 minutos para cada un e a ver se consigo facer. Ben, o primeiro exemplo... Perdoade. Bueno, a ver se... Vale. Quedade só con esa imaxe que tedes aí, que é un escaneo de unha das miñas nenas bonitas. Vale, eu teño dúas nenas bonitas, unha é Santa Mariña, a Basílica de Armea e Forno da Santa, e outra é Santa Eulalia de Bóveda. Ben, co que esta semana, grazas á publicación con Cruz Ferro e outros colegas, pechamos un traballo que iniciamos hai moito tempo en Santa Mariña de Aguas Santas e onte pensei Santa Eulalia de Bóveda, polo tanto,
xa son maiores esas dúas nenas bonitas, eu deixoas e agora dedicareime a outras cousas. Ben, que é a guerra, que ten moito que ver coa religión. Ben, este espazo, Santa Mariña de Augas Santas, está na parroquia de Santa Mariña de Augas Santas, que é isto que vedes aquí, e exactamente neste lugar atópase unha basílica, a Basílica da Ascensión e o Forno da Santa, que está aos pés do Castro de Armea, nun espazo polo que pasa o camiño secundario de Santiago, que ven a Santiago de Compostela, nun entorno rural onde, digamos que o espesor histórico pode observarse tanto na arquitectura como na propia paisaxe, como na xente, como nas lendas, como que contan. É un lugar espectacular que eu vos recomendo no mes de maio que vayades á romería de Santa Mariña de Augas Santas. Ben, o que tedes aquí é Santa Mariña de Augas Santas, na que no século XII-XIII construíuse o que hoxe é a colexiata, vale? O edificio principal, a igrexa parroquial. Pero antes de que eso se construíra aí, fixademos, Santa Mariña, aquí abaixo había outro edificio inconcluso que é a Basílica da Ascensión, que está construído sobre unha sauna castresa, sobre, hoxe sabemos, un edificio alto medieval, moi asociado á construcción do noso territorio e á cristianización dos espazos paganos, como ben decía Surso antes, a partir de Santos Mártires, que sería o caso de Santa Mariña. E o que fixemos aquí foi, primeiro, documentalo cunha técnica que se chama láser escáner, é como coller unha cámara que ten barrido láser, a colocamos aquí no medio e automáticamente resistra puntos de todo, a partir do cal nos podemos facer os debuxos que logo nos sirven para contarlle a xente o que ali pasa, pero tamén como soporte para as nosas investigacións. Aquí tedes o que está na planta baixa, que é isto de aquí. Ten un forno, varios espazos, unha canle de desaugue e encima deso construíse un edificio que é unha igrexa que está inconclusa. Ben, documentamos todo, debuxamos os aparellos a pedra, o que nos permite saber exactamente como se modifican as formas de construir dentro deste sitio e pintamos os muros, vale? A mí encántame pintar isto dos muros porque conta moitas cousas. Ben, e o que vedes aquí, cada un destes colores é unha acción constructiva que sucedeu sobre ese muro, vale? Temos o forno, que ten un aparello de cachotería, aquí temos outra cousa distinta, cun aparello de cantería pero irregular, en rima desto temos un aparello de cantería regular, aquí temos a rocha cortada, é dicir, vamos mudando. É como se eu chego, cravo un cravo na parede, e se traballo ben arqueolóxicamente, teño que documentar o burato que deixei na parede e probablemente a marca que me deixa ter ese cadro colgado, vale? Eso pasado ao pasado é unha acción constructiva que eu teño que identificar con esta metodoloxía. E unha vez que teño tal, vale, aquí fixeron todo isto, o que teño que facer é ordenalo, é dicir, vale, que vai antes e que vai despois. Por exemplo, neste caso, que castreso, que alto medieval, que moderno, etc. E para iso hai un método que é o que utilizamos os arqueólogos e arqueólogas. Ben, isto o chan, temos o forno, un espazo anterior, temos un depósito de auga, unha canle pequeniña, outra canle máis grande. Isto é como moi complexo, non? E por iso facemos esta cousa, que é o que os arqueólogos chamamos diagrama estratigráfico, no que cada un desas accións as ordenamos secuencialmente, vale? O que está máis abaixo é máis antigo, o que está máis arriba é máis moderno. Ben, pero non sempre sabemos, non somos capaces, podemos coñecer o tempo relativo, é dicir, que vai antes e que vai despois, pero de cando é iso? De cando é ese primeiro unidade estratigráfica que temos abaixo ou que temos arriba? Ben, en arqueoloxía habitualmente para facer iso, e é algo do que logo nos fala a Cruz tamén, o que facemos é datar os sedimentos orgánicos que están dentro dos depósitos. En arquitectura eso era máis complexo, pero dende o ano 2007, cando empezamos a traballar en Santa Eulalia de Bóveda, empezamos a datar os materiais constructivos, tanto os morteiros como os ladrillos, ou as tellas que se empregan nos edificios, as madeiras, etc. Vale.
Nós o que fixemos aquí foi recoller mostras de morteiro de a cripta, o forno, bueno, de onde podíamos recoller unha mostra. Por que do morteiro? Porque, fixadevos, eu podo reutilizar unha pedra, podo reutilizar unha madeira, podo reutilizar un ladrillo, pero un morteiro non o podo reutilizar. Eu un morteiro teño que facelo no momento para construir o muro. E entón, se son capaz de datar o morteiro, son capaz de datar o momento no que se fixo eso. Por iso é tan importante o tema da datación deste tipo de edificios. Ben, bueno, vedes aquí que temos distintos aparellos, distintos espazos, distintas alturas, esa canle que vedes que continúa, que sae 7 metros fora do edificio e logo baixa cara a vaguada. E recollimos, bueno, aquí vedes que temos unha pedra moi grande, con cruces, con cousas estranas, e que ten esa forma como a dúas augas. Ben, pois cando fomos a recoller mostra, casualmente esta pedra que ten unha cruz estaba caída e podemos coller mostra de dentro do muro, vale? Morteiro de dentro do muro. Ben, estaba caída porque este sitio é moi habitual, que é ese lugar de espolio, hai xente que a partir das lendas, pois aquí hai unha chave de ouro, hai un non sei que, vai a buscala e fai destrozos, como sería neste caso. Ben, recollemos estas mostras. E, como ven, pois temos mostras que datan do século XVII, do século XV, do século tal, pero tiñamos esta, que nos daba 548 máis menos 45. Ui, perdón. É dicir, século VI. Vale, século VI. Cando nos empezamos a traballar aquí, sempre pensamos, vou adiantarme un pouquiño, que este aparello, que é de onde dá esa data do século VI, pois podería ser do século VIII aproximadamente, polo que se coñecía na zona. Pensade que até ese momento os aparellos se databan por tipoloxía, vale? Ben, que aportou moito, pero a datación nos afinaba a cronoloxía desto. Estamos falando no momento, no contexto de Idacio, de Chaves, no contexto en que se están introducindo os santos mártires na Galaequia, etc. Ben, pois nese momento, este edificio que vedes aquí, do que queda en rosa os restos dunha sauna da Idade do Ferro, isto é unha sauna da Idade do Ferro, esta é a imaxe da sauna de Briteiros, onde vedes que as saunas teñen un forno, unha sala de calor, unha sala de frío e un depósito de agua e unha canle, vale, para evacuar esa agua. Esos elementos os tiñamos en Santa Mariña de Augas Santas, por eso levou, perdón, na Basílica de Armea, no forno da Basílica de Armea, polo que se interpretou como un monumento con forno. Temos aquí o forno, temos aquí a pedra formosa, que é unha das estruturas habituais deste tipo de saunas, que tiña gravados, pero estaba chea de cruces, vale? Temos o depósito, temos o desaugue, e iso era o que tedes en rosa, o que nos quedaba desa sauna. Pero había unha transformación que era este muro, que é o que nos dá século VI. Vale, dende o noso punto de vista, o que fixeron neste momento, antes de construir a basílica, foi xerar unha pequena capela dedicada a Santa Mariña, aproveitando un espazo como era os fornos da Basílica de Armea. Por qué? Porque cadraban moi ben coa lenda de Santa Mariña ou adaptaron a lenda de Santa Mariña á Basílica. O sea, vai antes a arquitectura ou a lenda ou vai antes a lenda que a arquitectura. Santa Mariña de Augas Santas, se coñecedes a lenda, é unha nena da que se enamora un preceptor romano que ao pasar por ela quere casar con ela lle di que non pode, que está casada con Deus, etc. Acolle, a leva aos fornos, a queima, a salva a San Pedro, as molla as pioucas, todas esas cousas, o forno, as pioucas, existen na paisaxe de Santa Mariña. É dicir, a xente, ao longo do tempo, levou a lenda a paisaxe, pero ademais é que levou a lenda a esta arquitectura, vale? Os momentos históricos que nos datamos a través das cronoloxías absolutas coinciden con eses episodios. Temos un monumento da Idade do Ferro, temos unha transformación na alta idade, na tardoantigüidade que se asocia a esa construcción do cristianismo no noso entorno,
E, ademais, logo temos, no momento de revitalización do culto a Santa Mariña, no século XIII, faise a basílica. Entón, estamos relacionando esa historia coa materialidade. Ben, este é o primeiro, digamos que, polo momento, en Galicia, a datación absoluta dunha capela cristiá que se pode vincular a este momento, o século VI. Ben, non me vou deter, bueno, esas son as cruces patadas que están postas na Pedra Formosa, a que vedes que lle abriron unha porta. Sabedes que as Pedras Formosas teñen un burato moi pequeno, polo que tens que entrar arrastrándote. Bueno, pois aquí fixeron unha porta para entrar. Ben, e temos na paisaxe, bueno, pois isto é a orella da Santa, isto é a Pedra da Santa, isto é o Penedo da Sariña Nova, é dicir, todas as pedras teñen un nome relacionado co culto a Santa Mariña, que está moi relacionado coa construcción da paisaxe, e que, como vos digo, contamos nese artigo que saiu hai 2 días. Aí tedes un documental que Lume na Auga, na que podedes ver todo isto, o documental que fixemos, coa xente, contando a lenda, etc. Ben, e aí están as mostras do solo, nas que entendo que logo falas ti, polo tanto, eu non vou falar. Nesas cores tedes a evolución desa paisaxe. O que nos queda da Idade do Ferro, o que nos queda da Alta Idade Media, o que nos queda do século XII e o que nos queda do século XIII-XIV. Ben, e vamos a ir, non sei por que sabe máis listo, a Santa Eulalia de Bóveda. Ben, contaba antes Urso que onde presentamos os resultados de Santa Eulalia, das datacións absolutas, que nos din que as pinturas non son romanas, vale? É algo que levamos tempo dicindo, que non son da primeira fase, sino dunha segunda fase, pero agora podemos afirmalo con datos científicos. Ben, o mesmo, levantamento isométrico de todo isto, documentación, aquí tedes un escaneo de Santa Eulalia de Bóveda, os debuxos en 3D, etc. Pintamos os muros, novamente, vale? Isto é algo que facemos de xeito habitual. Para poder coñecer a evolución do edificio, temos que traballar moi ben con el. Pero nese primer, bueno, sobre Santa Eulalia de Bóveda hai moitas teorías, desde o punto de vista cronolóxico e desde o punto de vista funcional. Por que? Porque nós, as arqueólogas e os historiadores, somos, digamos, que froito de dúas cosas, de marcos interpretativos, por unha parte, e das metodoloxías das que dispoñemos para traballar neste caso, con materialidade en cada período histórico. Santa Eulalia localizouse no ano 1929 nun contexto histórico moi concreto, cun marco interpretativo moi concreto, e a partir de aí, digamos que asociouse ao mundo romano por determinadas características tipolóxicas das pinturas, da planta, etc., pero sempre hubo certa controversia entre os investigadores sobre se era romano, se era paleocristiano, se era cristián ou se era asturiano, vale? Por que se era asturiano? Porque as bóvedas a bóveda da parte central que hoxe non se conservan, hai restos no museo, son exactamente iguais a Santullano, que é unha igrexa, como sabedes, de época asturiana moi importante que se conserva en Oviedo. Vale. Por que había esta disparidade de interpretacións? Porque Santa Eulalia é un único, non hai outro edificio así, nin no noroeste, nin en España, que sepamos destas características, pero ademais ten elementos que poden ser interpretados tanto no século II como no século XI, por exemplo, os casetóns que decoraban esa bóveda central. Vale. Nos decidimos facer falar o edificio, e aí, pois, Sonia e eu estuvemos como, non sei, 3 meses aquí metidas, coa humildade que ten este sitio, documentando unha por unha cada un dos buratos, clavos, pinturas, etc., que ten este sitio. Por qué? Porque é un sitio moi delicado, non só pola complexidade que ten, sino pola disparidade de interpretacións que ten este sitio. Vale. Unha vez isto, pois dámonos conta que as pinturas non eran do primeiro momento. Por qué?
Primeiro, porque tiña unha serie de buratos no muro para dispoñer estes enjarjes que son os apoios dos arcos que dividían en 3 naves este edificio, e porque estaban rompendo o edificio primitivo. Vale, pero logo había aspectos curiosos, se vos fixades, este enjarje está torcido cara aquí e o outro está torcido cara cá. Vale, o que fan é, coas pinturas, é corrixir esas deformacións que ten a bóveda, por exemplo, neste caso, non é unha liña recta, sino que vai corrixindo a que é unha deformación clarísima, que intentan corrixir a través das pinturas. Ben, se vedes aquí, bueno, si vamos ao imaxe anterior, se vos fixades, isto que está en cor verde e laranxa é a bóveda, vale? Ata aquí é muro e aquí é a bóveda. E esa bóveda ten unha serie de arcos embebidos feitos con tisolos, con ladrillos, e despois arranca aquí abaixo, é dicir, é unha bóveda de medio punto peraltada. Sin embargo, as pinturas que inicianse aquí arriba falsean unha bóveda de ferradura, vale? Están mostrando unha bóveda de ferradura que non é certa. E o vedes aquí moi ben. Fixadevos como a pintura aumenta o grosor cara abaixo, pechando o círculo e dá unha bóveda de ferradura que se aumenta con anacos de tisolo. Vale? Entre o muro e as pinturas colocan tisolos para xerar esa ferradura que é falsa. Vale? Non é unha bóveda de ferradura. Ben. Bueno, con todo iso, nos naquel momento dixemos 2008. Santa Eulalia de Bóveda ten 5 fases constructivas. Unha, que é o primeiro edificio, que pode ser tardorromano, paleocristiano, non sabemos. Outra, que é un programa decorativo que modifica totalmente a fisionomía deste edificio, dota de pinturas, dunhas placas de mármore que estaban aquí colocadas, o divide en 3 naves, colmata a piscina, etc. Logo tiñamos unha intervención de época posiblemente medieval, na que se abre esta porta na ábside para acceder a un piso superior. Como sabedes, as igrexas cristianas están orientadas ao oeste, é dicir, entramos polo oeste e a cabeceira está ao leste. Pero esta estaba á inversa, o cal era moi habitual, por exemplo, nas igrexas paleocristiás, que era un dos motivos que a nos levaba a pensar que o primeiro edificio podería ser paleocristián. Pero de arriba está ao revés, está a cabeceira ao leste e a entrada ao oeste. Pero para poder facer eso, fixeron esta porta. Ben, o que nos queda da bóveda superior, que tamén ten 2 fases, unha en tisolo e outra en pedra, e fixemos o mesmo. Bueno, pois isto, como non hai maneira de que nos crean, non hai maneira de demostralo, vamos a intentar adaptar este sitio. Vale, empezamos no ano 2007 a facer este traballo, o cal foi moi complexo, porque Santa Eulalia de Bóveda é un sitio radiactivo, o sea, ten moitísima radiación, e iso será problemas a hora de facer análises. Pero entre o 2007 e o 2020 a técnica avanzou moitísimo, e de feito avanzou moitísimo porque aquí en Galicia decidimos facer esta aposta e co equipo de Jorge Sanjurjo traballamos moito na mellora desta metodoloxía. Ben, collemos mostras no edificio, nos morteiros, na cámara, etc., nas pinturas e tal, pero tamén collemos mostra. Esta é unha fotografía de Ángel de Castillo de cando se caeu esta bóveda central. Fixadevos nos motivos. Este é un dibuixo que se fixo durante o estudo de Slung, e estes son o que está en cor máis brillante, son os restos que quedan hoxe no Museo Provincial de Lugo, dos que gales collemos mostra para comprobarse o que hai ali dá o mesmo que o que se conserva aquí. Vale. Os morteiros se poden datar por moitas metodoloxías, pero non o que fixemos aquí foi luminiscencia ópticamente estimulada e radiocarbono. Vale, radiocarbono dos carbonatos e dos carbóns que contén os morteiros. É dicir, cada mostra datámola por 3 métodos. Luminiscencia ópticamente estimulada, que é datar o momento en que se captura a luz no morteiro. Radiocarbono do carbonato, que se pode facer, antes non se podía, pero agora sí, e os que contiñan carbóns tamén datamos os carbóns. Ben, en total, bueno, aí están os lugares onde collemos as mostras, dentro da cámara bufa, etc., na parte de arriba.
E aquí tedes os resultados. En total fixemos 39 mostras, é dicir, hoxe en día, 39 datacións, perdón, é o edificio que máis datacións ten a nivel mundial do que se leva feito ata o momento. E temos datacións, basicamente, que se moven no 300 e pico, máis menos, 70, 80, 100 anos, nos 600 e pico, que serían os da fase 2, estes de aquí, 600 e pico, máis menos X anos, e en época medieval, e tamén temos algún de época moderna. Ben, analizado todo isto, basicamente nos dan tres grupos de edades. Un grupo de idades que están entre na segunda metade do século IV, un grupo de morteiros que está na primeira metade do século VII, xa en época medieval entre o X e o XII, e os de época moderna do XVIII, que é cando se fixo a igrexa do piso superior. Que quere dicir isto? Que faise o edificio original coa piscina de gran tamaño na segunda metade do cuarto, faise as pinturas no século VII, no X a bóveda do piso superior, con algunhas reformas posteriores no XII, e xa no XVIII, vinculado á construcción da igrexa, pois modifícase todo isto. Tamén fixemos mostras de morteiro petrolóxicas, que tamén nos dá a existencia de 4 tipos de morteiros que coinciden con esas 4 datacións. E, bueno, a partir da lectura das documentacións, das datacións e do análise de morteiros, mostro vos bóveda no primeiro momento, bóveda no segundo momento, con esa división en 3 naves e a colmatación da piscina e a decoración interior, e bóveda nun terceiro momento, que é cando se construe na parte de arriba. Ben, e estou sobrepasada xa. Despois participamos nun proxecto que se chamou Enchae, que financiou unha axuda a Marie Curie, curso IP José Carlos Sánchez Pardo, que eu dirixín a parte arqueolóxica, tamén cunha perspectiva interdisciplinar, etcétera, etcétera. E partíamos destas tres premisas. Para nós, porque era importante estudar igrexas dende un punto de vista territorial e complexo, porque son un elemento clave á hora de entender a sociedade altomedieval e as raíces da organización rural tradicional galega, pola súa relevancia patrimonial, para contribuir á súa posta en valor como parte dunha densa rede de igrexas rurais en Galicia que están esmorecendo por distintas causas, como o despoboamento, o abandono, o desleixo, a ausencia de culto, a perda de significado, etcétera, etcétera, porque queremos superar tradicionais divisións disciplinares á hora de integrar as fontes disponibles nun estudo, que é o que estamos pretendendo facer aquí, e para coñecer eses bens como símbolos identitarios da comunidade local. Ben, non vou entrar nos proxectos anteriores, etcétera, pero facendo a mesma metodoloxías, prospectamos, identificamos as igrexas que tiñan posibles restos altomedievais, pintamos os muros, entre aspas, e datamos. Vale. E con todo eso fixemos un estudo sistemático, esta Capela do Ciprés, aquí en Samos, fixemos un estudo sistemático de ata, 60 igrexas en prospección, 12 de lectura de paramentos e cerca de 30 en datacións. Vou a ir a... Estas son as igrexas que, según José Carlos Sánchez Pardo, están documentadas entre o V e o X en fontes históricas. Estas son os indicios de consultos de materiais, en vermello, xuntas, e en amarelo, aquelas nos casos nos que coinciden o indicio material e o documental, que foi nas que estivemos traballando, basicamente. Ben, a partir de aquí, lectura de paramentos, San Xed de Francelos, 881. Vale, século IX. Santa Eufemia de Ambía, 909 máis menos 139, século X. Santa María de Misós, 816, e así seguimos unha detrás de outra. San Adrián de Amiadoso, 808, 910, nos estamos movendo. San Martiño de Pazó, século X. Santa Comba de Bande, finais do 8, o cal a converte nun precedente de Melque e non a inversa. San Xoán de Pansón, século X. San Xoán de Palmou, século IX.
San Martiño de Armental, século IX-X, bueno, aquí tedes a adaptación interior, e o saciamento de Cidadela, a igrexa que está dentro, tamén nos deu século X, vale? Santa Comba de Louro, século IX. Ben, que quere dicir isto? Así como resumen para pechar. Que, grazas ao estudo sistemático de todos estes sitios, temos identificado, por unha parte, que a partir de determinado momento, como é o 9-10, se reintroduce a cantería e a cantería reutilizada en igrexas como Pazó, Celanova, Prado, Francelos, Ameadoso, Torde, Atoques, etc. Que se emprega cal nos morteiros ata basicamente o século VIII. Logo desaparece e se volve a reintroducir no século XI. Que a decoración que aparece nestes lugares fundamentalmente é reutilizada, hai algunha pezas novo, pero Francelos, Pazó e Ameadoso son reutilizados, e que temos as pinturas murais de bóveda como único exemplo, como decía antes. As plantas son cada vez de maior complexidade, como a de Bande, Misós e Ambía. E isto que nos fala de que temos escasas evidencias de igrexas documentadas no século VI, que todavía falan dun dinamismo tardo antigo que se relacionan con esa introducción de santos mártires e están moi asociadas á cristalización de determinados espazos, ou como vemos, como que contaba Sodia, con os eremitorios. No século VII e VIII non hai máis evidencias materiais, perdón, no VII, que bóveda, e a finais do VIII temos a de Bande. No 8-9, na primeira metade do 9, hai indicios de chegadas de artesáns de técnicas foráneas de forma local, como se nos contou antes. A miña pregunta é se non é un desenvolvemento local polo que estamos vendo. E na segunda metade do 9-10 hai dous modelos de arquitectura de prestixio, unhas igrexas construídas totalmente en cantería reutilizada e outras de sillerías novas realizadas polo menos dende a metade do 10, como sería o caso de Pazó. E o boom constructivo das igrexas no 10 que coincide coa construcción das terrazas e con moitas das cousas que nos comentaba Xus. Ben, non vou entrar en outros aspectos, pero si deixar, dende o punto de vista patrimonial, que este estudo nos permitiu identificar tres tipos de iglesias desde este punto de vista patrimonial. As iglesias comunidades, que son aquelas que siguen vivas, que continúan en uso e que non sempre hai unha relación igrexa-edificio, comunidade, igrexa-institución, serían os casos de San Martiño de Armental ou San Miguel de Eiré, igrexa-monumento, aquelas que perderon o culto e hoxe en día están destinadas solamente a un uso monumental, como pode ser Santa Comba de Bande, ou as igrexas esquecidas, que son aquelas que pouco a pouco foron perdendo o seu culto, o seu uso, e nos levan a ese desleixo do que falaba ao principio. Que quero dicir con isto? Bueno, pues todo este estudio sistemático con métodos científicos, etc., permitiunos coñecer, e aínda hai moito que facer, moito sobre a construción destas igrexas na Alta Idade Media, pero non solamente eso, sino como son hoxe en día como elementos patrimoniais e a partir do coñecemento que podemos facer. E nada máis, perdoade o retraso, pero había moito que contar.